Parece ser que Iria e o padre Casares andan enredados. Xa tomei unha decisión, vou deixar a parroquia. Que? Coa mestra. Carallo procura. Que Iria sempre foi moi solta. Pelello, desas te ven comigo a palleiro, non che digo máis. Algunha dúbida sobre a virxindade de María? Moitas. Eles dalle que dalle cos óvulos da Purísima. Ti ten conta que a postura de cama tradicional chamanlle a postura do misioneiro. E por algo será, digo eu. Desta portalles del... Parece ser que quedan polas silveiras e logo... Satanás. Delmiro, estás dicindo o que penso que estás dicindo. Pois iso, que me vou presentar. E onde xa hai que presentar? Non. No Concello. Ah, pois alá vou que aquí cheira a bicoca. O coito. Sátiro, licencioso, playboy. Suspenso. Estou suspenso. Eu tamén. Suspendemos os tres. Ten que estar mal. Quedouvos claro? É que é moi raro. Non se pode ter un fillo sen coito. Iso non pode ser. Pois hai testemunhas. E por que mantedes en segredo? A mestra e máis eu estamos asistindo xuntos a unhas clases de baile. O baile de salón non é pecado. Aí falou, señor cura. Vinta en copas. Neste tamén. Non é nada. Imos ben, imos ben. Non pensedes que ides botar toda a mañán aquí xogando as cartas, que cando chegue a hora da misa, pecho e ala. No día que este país deixe de mirarlle para a boca oscuras, empezaremos a ir para diante. Se xogases tan ben como falas, mellor non sería. Amador, Deus é o camiño, a verdade é a vida. Iso é certo. Mirade para min. Cando quero levar boas cartas, digo unha oración. Pois moi mal, Sindiño, moi mal, que o noso señor ten cousas máis importantes nas que ocuparse. Que? O 3. Ai, o 3. O 3. Pois sempre hai un as para matar o 3. Sindo a couga, que tanta tensión non che ven ben para o corazón. Aí, Sindo, ti cala e dallo ao alpiste. Pero ti que xogaches aí? Queres que faga? Tiña que buscar o cante, non? Queres que faga pica la copa e dixes de o 3 viúvo? Que era iso? Mira, con Edelmiro algo tiña que facer. Ti nunca levas nada. Tranquilo, só que ainda vos ides matar. Eu vou estar a media lúa, Amador? É que cando non saes en falso levancho 3. Edelmiro, mira, cando non veñen, non veñen, Non veñen, non tes nin puñetera idea de Yo non xogar teño ni idea. Veña, botadias todas. Merda. Bueno, que Sindo, que tes? Que tes mala cara? Vai na raña. Isto non chuta, Vai tocar a zanfona, Josito. Calade xa, que si non está mal. Que tes? Non teño nada. Como que non é nada? Como que non é nada? Que eu doicho corazón? Ai, xa sabía eu que te ia dar outra vez. Desabrocha a camisa, Lidia. Foi algo. Quítalle o cinto para os zapatos. Cinto, que queres? Que faga un striptease aquí? Calade xa, non vos quero oír máis. Hai que chamar unha ambulancia xa. Vale, Amador, vai alá. Como que non? Non, home, non. Sindo, Non que xa está. como que xa está? Non me mintas, Sindo. Amador, ti estás ben? Amador. Teño dentro do meu peito unha laranxa partida para darlle a Santo Antón, oh, pirim, pirim, pim, pim, para darlle a miña vida. Pim, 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 ora que di que non, don Crisanto di que sí. Pim, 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 don Crisanto di que non, don Horacio di que sí. Na parroquia de Louredo hai dos curas e unha igrexa que veneran e saben o pirim, pirim, pim, pim, que mandan esta parexa. Pirim, pim, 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 pim. Pirim, pim, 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 pim. Ai, papá. Que sueña me deixaches ser. Que sueña. Poucos sons se che cravan tanto como unhas campás tocando a defunto. Sobre todo nun lugar tan pequeno como a Santo Antonio de Louredo, onde, cando un veciño morre, toda a parroquia está de loito.
Sinto moito, Maite. Grazas, Delmiro, grazas. Se necesitas calquera cousa, xa sabes. Canto te quería ele. Canto te quería ele. Xa o sei, Maite, xa o sei. Te quería. O que necesitaba Maite era que non lle matara o pai dun ataque ao corazón, alcalde. Vai o carallo, Josito. Que cousas, Estás con 3 na man e nada máis soltalo, bumba. Alabaste tamén. É que ti cando discutes, alcalde... As discusións son a alma do tute. Aí é onde está a graza do xogo. Pois dillo a Amador que igual non lle atopou o chiste. A cona, oiches, Josito, a cona. Tranquilo, non te peñas así. Calquera diría que che pesa na conciencia. Amador era un amigo e un camarada. Menos mal. Un irmán ideolóxico. Un verdadeiro apoio neste mundo de farsantes, así que deixademe en paz, que ninguén o vai extrañar tanto como a min. Home, Maite igual... Igual extraña un pouco tamén. Un pouco, Sí. Boas. Padre, aquí non pinta nada. Perdón? Esta é a casa dun ateo, aquí sobra. Delmiro, tamén é a casa dunha filla que necesita consolo, así que se me desculpa. Peño dolo pésame. Vamos, Josito, isto xa non ten remedio. Hola, Horacio. Hola, Iria. Maite. A ver, non o tomes a mal, pero... Non veño como sacerdote. Sei ben onde estou. Só quería ver a Maite darlle o meu apoio, como a todos. Hola, don Horacio. Hola, Maite. Sinto. Sinto moito. Calquera cousa que puida facer por ti ou que sexa. Pois menos mal que xa non está. Que senón aínda lle daba outro ataque. E Maite queda soa, non? A nai tamén morreu. Sí, para uns 10 anos, Carmucha. Que boa muller era, que Dios la teña no ceo. Era así. Magua que se lle nubrara o sentido e casara co bárbaro de Amador. Don Crisanto. Chegara esta caixa de candeas para buña. Poña dúas máis polo menos que en buña gastense moitas. E Amador que era? Que facía? Que facía? Poñer trabas nos camiños do señor. Bo, era sindicalista, don Horacio. Pelexou moito desde novo e... Sí, sí. Era los de nin Deus, nin patria, nin rei. Onde se vai con iso? Home, pasou pola cadea. Collerono polo da política e estivo preso un par de anos. A cadea debía ser como a Mili. Algúns debían pasar máis tempo nela. Pare quieto, que nos vai estragar o traballo e deixe de falar mal dos mortos. O que en vida foi cabrón non mellora no caixón. É un dito, non é falar mal. Falar ben tampouco é. Ti cala, que saberás ti. Hombre. Ainda lembro as xogadas que me facían esos dous. Tanto el como o fariseo de Delmiro, Pois vai a lle reclamar o que aínda respira. Un día baleiraron as pías de auga bendita e encheronas de leite. Dicían que a xente necesitaba comer máis e rezar menos. Mire, a min sempre me tratou con moito respeto. Sí, home, sí. Un anxiño do noso señor. Amador foise calmando cos anos. Agora só se dedicaba a pintar, que sempre foi o que máis lle gustou, e a estar coa filla. Que Dios lo teña no ceo. Ou en calquera outro sitio onde vayan os perdidos como a él, A bandeira está a media astra. Sí, acabo de poñer. Temos que facerlle a Amador a homenaxe que merece. Necesitamos unha foto del para presidir o acto. Unha na que estea xogando as cartas, alcalde. Necesitamos dúas coroas de flores. Unha no nome do Concello e outra no meu nome. Era tú que queres que poña. Que era broma, Amador. Mira, Josito, con que non poña o meu querido cuñado, podes ir dando as grazas. Que era broma, alcalde? Pois non é o momento. Dentro de media hora lemos as súas últimas vontades. E ti aquí, rindo de como morreu. Eu non me río dela. O que pasa é que non sei por que hai que ler o testamento en público. Porque é a palabra dun morto, Josito, e a palabra dun morto non se discute.
Veña, vai ao centro social, que xa debe haber xente agardando. Aire! Pode ser. Maite, pasa, por favor. Oh, Maite. Hola, Josito. Acompáñate no sentimento. Ven, anda, senta, por favor. É o testamento de meu pai. Verás, Maite, Amador sempre dicía que o ia deixar todo moi ben atado. Ti estás preparada? Pois non. A verdade é que non estaba preparada para nada disto, pero... Bueno, non te preocupes. Eu estou contigo, cariño, ven. Amigos, compañeiros, veciños de Louredo. Santo Antonio de... Así, Santo Antonio de Louredo. É para min unha honra converterme na voz de Amador para facer públicas as súas últimas vontades. Amador era fundamentalmente un home bo. Pensemos en silencio no legado que nos deixa. É como imos saber o que deixa se non leo o testamento. O meu Delmiro, se non monta esta comedia, non queda tranquilo. Xa veredes como abrevia. Procedamos. Maite. Eu, Amador Costas Domínguez, en pleno dominio das miñas facultades, establezo que a casa familiar e todo o que contén pasen a ser propiedade da miña filla Maite. Así como a leira que posúo no lugar chamado Retorta e todos os meus aforros depositados en entidades bancarias. Polo menos apuros nunha pasala, pobriña. Pero el tiña máis leiras que esas. Tiña. Así mesmo decido doar ao Concello todos os cadros que se atopan no meu taller. Pois eu, veciños, estou orgulloso de dicir que o Concello vai organizar inmediatamente unha exposición con toda a obra pictórica do noso compañeiro Amador. Capacidade de improvisación, alcalde. Aquela redacción moi poca. É o único que pon. Xa vou, Moncha, xa vou. Por último, tamén cedo a propiedade da casa e da leira que teño na ferrería ao Concello, para que a reforme e lle dea a utilidade que considere oportuna. Estas, compañeiros, veciños, son as palabras dun verdadeiro sindicalista, dun home do povo, dun home íntegro. Nunca coñecín ninguén tan consecuente cos seus ideais. Deixounos unha casa a todos. Non é a que está chea de silvas. Xa se encarga Delmiro de arrincalas. Delmiro, di algo do enterro. Sí, perdón, Maite. Sí, aquí. Polo demais, o meu desexo póstumo é ser enterrado polo rito católico. Dixo católico. Pero iso é o noso. É un milagre do noso Señor. Como di, Delmiro? Ser enterrado polo rito católico cunha misa funeral oficiada por 3 sacerdotes e cun coro que acompañe cos seus cánticos a cerimonia. Alabadiño sexa. A min cheira-me ao chamusco. Sindiño, un testamento é unha cousa moi seria. E vai sentar, anda, que hoxe xa andiveches moito. Andar evita a formación de trombos. Sindo, xa está ben con iso, home. É que agora non fai máis que pensar en desgrazas, filla. Non me extraña ver morrer así a alguén. Mira, cala, que eu ainda teño a carne de galiña. E como cambiaría desa forma, Amador? O certo é que despois de estar toda a vida facendo xudiadas cos curas, faise raro que pida misas. A bufé que si, Foi o máis listo de todos. Fixo que lle petou, pasou no que nin diola e ao final amarrou aí que a igrexa por si acaso. Por si acaso, que? Por si acaso existe o xuicio final, o inferno e todo iso. Porque se non hai nada, vale, xa está. Pero ese o hai, a carallo. Se o hai, ti xa estás queimado. Con que cara lle pides a Deus que che faga un sitio no ceo se foches ateo toda a vida?
Home, se o pides de corazón. Nada, Elsa, nada. O mellor é facer como fixo Amador. Deixar escrito no testamento que te enterren como Deus manda. Así chegas ao ceo co pasaporte na man. A min iso de cambiar así a última hora pareceme unha atrapallada, Iso é como estar na misa repicando. Iso dábaseme ben a min, Repicar e tocar o defunto. Tía defunto dábaslle demasiado brío. Pois a nova... Mardao. O ben que pagaban os funerais. Non te despediron por gusto, Santi. Buscáchelo ti. Tranquilo, home. Deus dé a traballo, dixo o enterrador. Quen me vai axudar a min co buraco? E a todo isto, Delmiro que di? Nada. Quedou branco como un defunto. Moncha foille facer unha tila, pero non creo que lla queira. Alcalde. Isto ten que ser un erro. Amador nunca me daría unha puñalada así. Éramos amigos, por que ia facelo? Tiña que estar mal da cabeza. Pero, alcalde... Sí, ten que ser iso. Últimamente andaba moi despistado, nin sequera se concentraba nas partidas. E non quero un chiste máis. Eu non dixo nada. Que querías? Bueno, que marcho. Veña, pois vaite. Vaite. Ide vos todos. Deixádeme en paz. Estaba ben, non se queixaba de nada. Non sei por que tivo que pasar algo así. Maite, podo facer algo? Que necesitas? Mira que non teñas pena en dicirmo. Non, Amelia. Nisto non me pode axudar ninguén. Coa pena non, xo sei. Pero igual con outras cousas, mira, fago xa comida. Que non, muller, que non foi falta. Que sí, Maite, que despois xa xa levo. Hola, xa estou aquí. Perdón por facervos esperar. Vou preparar un café. Moi ben. Como estás? Hola, don Horacio. Mire, non sei se xa llo contaron, pero meu pai pediu no testamento unha cerimonia católica. Sí. Algo escoitei e sorprendeme un pouco. Tiña entendido que era ateo. Nunca pisaba unha igrexa. Non, nin a igrexa, nin rezaba, nin nada diso. Eu son a que menos entende este cambio de opinión, pero... O único que che podo decir, Maite, é que cando Deus nos chama non serve de nada fixir que non oímos. Ele é máis forte que nós. Será, don Horacio, será. Ben, eu quería respetar a súa vontade. A de antes ou a de agora? A de agora? Hai algún problema? Non? Non pola miña parte. Ben, pois daquela poderías encargar vostede do funeral, don Horacio. Claro, por suposto. Deixo nas miñas mans. Que pena tan grande. Deberías guardar na casa os cartos do peto das ánimas. Aquí pode os coller calquera. Xa vexo. Pero contalos non é o seu traballo. Xa sei que ti preferías que estivese na casa contándolle os pelos ao can. Ai, xa me está chorando. Pero, mire, sí que o necesito. Pero o funeral de Amador. O que, ó? O funeral de Amador. Maite acaba de confirmarmo. Así é. Sei que deixou escrito que quería un funeral con 3 curas. Vostede pode ser o segundo. Antes morto! Non lle parece xa que cun morto temos bastante? Amador era ateo, xudeu e apóstata. Apóstata? Pero se renegou do seu ateísmo e se converteu. Onde está o problema? Os da súa ralea non viran as tornas con facilidade. Se agora quere ir de santo é pola súa conveniencia. Polo que sexa, pero nós non temos ningún dereito a xulgalo. Eu sí! Pasou toda a vida rindo de min. Sabe lo que fixo un día de corpus? Tanto ten, non mo conte. Encheu un autobús de pobres, meteunos na igrexa e pasou toda a procesión pedindo que lles désemos de comer. Os nenos da comunión non paraban de chorar. Que che parece? Igual se confundiu nas formas, pero o certo é que non me parece tan mala idea. Que Deus te perdoe! Mira, diso se trata, Don Crisanto, diso se trata, home, de perdoar. Perdoar.
E se vostede ten razón e Amador nunca se converteu de verdade con máis motivo, temos que rezar pola salvación da súa alma, home. Que rece Delmiro? Eu non penso asistir ao funeral. E proíbo a ti que o fagas. Iso sí que non. Non, iso sí que non. Non serei eu quen lle negue a un defunto a súa última vontade. Oh, outro comunista. Vistos de longe ainda teñen un pase, pero así como te achegas... Deixa a crítica pictórica e ponta a colgar, anda, que non cobras por mirar. Total, Amador está morto, ninguén o vai poñer a pan pedir por pintar mal. O carallo, os cadros e quen os pintou. Fora toda esa porcallada. Quero as paredes limpas. Pero, alcalde, a exposición. E ti así pretendes conseguir unha praza no Concello, cuestionando as ordes que che dan. A chanta, Josito, que che convén. Home, alcalde, como dixeches que... Pois agora digo que nin exposición, nin homenaxe, nin bandeira media asta. Que lle fagan todo iso no funeral católico. Pero ao final fañe caso ao testamento. O testamento dun farsante e dun traidor. Home, para min que Amador tiña os seus motivos para vengarse, porque el a ti faiche pasar unha perrencha, pero ti a el quitáchelo da circulación. A que che importa o cara? Alcalde, para que te perdes, para, hombre. Aquí sí que van topar probas do crime. Alcalde, vale que esteas cabreado con Amador, pero non podemos suspender a exposición agora. Eu son froito da vontade electoral e suspendo o que me sae do nabo. Que pasa? Ti non ves que Amador era moi respetado na vila? E maite querémolo a todos. Todos, sí. Non ves? Se non lle facemos agora esa homenaxe, os veciños van nos vir ao lombo. Tesme farto, Josito, farto coas túas parvadas. Pero farto, Marcho, de merda os todos. Ata logo, Lidia. Veus, don Crisanto. Estará contento. Estarás contento ti, animal. Saca do medio. Lidia, a botella de ervas. Como vai o do funeral? Estou niso. Do Crisanto é algo reacio, pero... Xa, negase a facelo, non? Amador e el nunca se levaron, pero eu pensaba que os do teu gremio erades expertos en perdoar. Está un pouco descolocado. Pero creo que poderei convencer. Preocúpame máis o do coro. Non sei onde vou conseguir. Non hai por que facer iso. Que é o que non hai que facer? Traer un coro de fora. Aquí sempre quixemos ter un. Hai xente que canta moi ben. Podemos aproveitar agora, non? Sí. Non será un pouco en riba da hora? As cancións son as de sempre, están fartos de sabelas. Necesitan un par de ensaios e eu podo encargarme de dirixilos. Falas en serio? Seguro que meu pai o ia preferir. Enchíase de orgullo cada vez que vía os veciños unidos loitando xuntos por algo. Ai, el era así. Pois xa está. Ocúpome de todo. Podes ensaiar no local social. Vale. Vou polas chaves. Que ben, papá? A ver, Josito, me veña, que vas ti. A ver, Dalle. Sindo, que presa tes? Tranquilo. Ti respira. Respira. Deixases. Arrastro. mira xa o que vai aí. Non tedes moi boas cartas, non? Xa vos virá a sorte. Oístes? En que mesa foi? A ver, en cal? Esta. Nesta mesma. Amador estaba sentado exactamente aí onde estás ti. Que foi? Onde ides? Nada, muller, é que nesa mesa de aí hai unha pouca corrente. Aquí estás moito mellor. Onde vai parar? Se é pola corrente vale, pero non me cansedes asindiño demais, A ver, a que lle tocaba? Moi ben xogado, sí, señor. Con estas cartas pan comida. Pero espera un momentiño, porque eu... Non sei, pero a min pareceme que aquí houve un renuncio. Xa ves se fun eu, que ando algo despistado, fun eu. Sindo, ti non fuches, ti non tes culpa de nada. É que a ninguén se lle ocorra botarlle a culpa a ele, Saca de aí, muller. Seguro que fun eu, co inútil que son. Tampouco vos ides poñer a discutir agora, non? Non discutir, quen quere discutir, para que vamos discutir? Eu non, Eu tampouco. Pois eu ainda que queira, non me sae. E a min non se me ocorre dicir unha palabra máis alta que a outra. Non vai a ser lo demo. Entón que? Non sei, que vos parece ser esta partida non vale e empezamos outra? Aí estás ti, miñato.
Ante todo, cabeciña. Iria, ti que fas aquí? Deixou máis Chaves Maite. Imos montar un coro pro enterro da Amador e temos que empezar a ensayar. Non será neste local. E por que non? É onde máis cómodos imos estar? Vale, déxame meditalo, eh? É que non hai nada que meditar, Delmiro. Ademais, tampouco hai moito tempo. Iria, esta é unha situación completamente irregular. Entras neste local sen preguntar no Concello. Sabes, o local acolle unha exposición coas obras de Amador. Xa vexo. Pero podemos facer as dúas cousas, non? Vale, déxame pensalo, dígocho despois. Delmiro... Fai un favor, teño que supervisar os cadros. Anda. Pero ti viches, Josito. Son todo igrexas. Manda carallo. Esta é unha procesión. Eu pensando que se estaban manifestando. Ai, sí. Mira, a Virxe Maila Cruz. Como me metiches, Amador? Como me metiches? Deixa estar, alcalde, deixa estar. Hai que recoñecer que desta vez gañaron os beatos, eh? Ainda está por ver. E aínda lle ides adornar a igrexa a ese lobo con pel de ovella. As flores non son para Amador, don Crisanto, son para Deus. Sí, muller, sí, moito conto. Ben, Estamos aquí, pero es que non temos que traballar, a xente. Oh, Dios. Pero non pasa, a ver, silencio. Non temos todo o día. Vou vos ir chamando un a un e tedes que cantar Tú has venido a la orilla. Pescador de hombres. Non, Elsa, Tú has venido a la orilla. Pero é pescador de hombres. Bo, mira, ti canta o que che pete. Eu nomás que vou puntuar Tú has venido a la orilla, eh? A ver, quen quere ser o primeiro? Eu, que teño que abrir a tenda. Veña, pasa pa aquí. Aguanta aí, sí. Pero o título é pescador de hombres. Xa o sabemos, muller, pero non sexas pesada. Que? Onde está o micrófono? Que xa traio a gorxa quente. Sonny Crockett, parece que vas cantar nunha orquestra. Ai, mi madriña, sin Nino Bravo levantara a cabeza. Ah, pois temos de aí un estilo parecido. Carai, que tirón teñen os cadros de Amador, non? E logo, Iria, tamén te vas unir ao coro? Como? Se queres facemos un dúo. Seguro que a miña voz e a túa van moi ben. Pero que está pasando aquí? Eu ainda non lle dixen a ninguén o do coro. A ver, calade que Lidia ten que marchar. Veña, Lidia, a de tres. Unha, dúas, tres. Tú has venido a la orilla, no has buscado ni a sabios ni a ricos. Delmiro, que é isto? Unha proba de voces pro coro. E por que non mo dixeches? Non te confundas, Iria. Este vai ser o coro municipal. Laico. Nada que ver co que ti pretendías montar. Pero se están cantando cancións de misa. Sí, porque son o mellor reclamo pro casting. Xa entraremos no repertorio nacional. A Rianxeira, o Gato, Bailaches Carolina. Non, Bailaches Carolina non, que sai un cura. Pero ti estás enfermo. Por que non fala a proba? Xa verás como o Josito sabe apreciar a túa voz. Bravo! Bravo! Adiantóusenos a mala fe, Delmiro gañou. Non temos coro pro funeral.
A ver, que o Concello teña un non significa necesariamente que nos non poidamos ter outro. Con que voces? Non hai xente para ter 2 coros. E Delmiro non vai deixar que o seu entre na igrexa. E iso non llo podemos botar na cara. Agora defende o Delmiro. Xamais. Pero o Delmiro non é un vira chaquetas. Con el un sempre sabe a que aterse. Ao final imos ter que contratar un coro de fora. O que tes que facer é suspender dunha vez esa farsa de Funer. Non, iso non vai pasar, don Crisanto. E ainda confío en que vostede recapacite para non ter que chamar 2 curas máis en vez de un. ¡Ja! Era boa! A ira non era un dos pecados capitais. Iso non é ira, é o estado natural de don Crisanto. Entón que? Que facemos co coro? Temos que intentalo. Iria, ti intenta fichar a quen poidas. Eu irei falar con Delmiro. O mellor entre razón. Seguro. Non debín de cantar de primeira. Os nervios puderon conmigo. E ademais, Josito tamén non me deu outra oportunidade. Pousa, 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 e non me toques naquela cousa. E pousa, pousa, xiña, e non me toques naquela cousiña. Sindiño, estás forzando a gorxa. Ademais, non me gusta nada que cantes irreverencias. Josito dixo que practicásemos con esta. Pero ela non o sabe. Non ves que non a colleron pro coro? O que non entendo é por que fixeste as probas pro coro do Concello cando se vai formar unha igrexa. E a nós quen non lo dixo, só soubemos deste. Pois eu xa me apuntei. Vai dirixilo Iria. Pois a ver se me colle ela. Eu non sei, eu non sei, eu non sei que pasou no muiño. Eu non sei, eu non sei o que puido pasar. Sindiño, non cho volvo a repetir. Pois a verdade é que cantan ben. Non me extraña que Josito lles aplaudise e todo. Pois non sei eu que entende Josito de música. Josito algo cantante sempre foi. Hola. Hola, Moncha. Hola, Moncha. Moncha, ti para que coro vas? Pro da igrexa, non, que é o máis serio. Xa me comprometín con Delmiro. Pois eu non te vin nas probas. Josito sabe de sobra como canto. Idesme perdoar, pero ese coro non ten nin pés nin cabeza. Non vedes que non se vai poder cantar na misa? Ah, entón eu non quero. E isto da misa que non dixo? Muller, sendo un coro laico... Mira, Moncha, a mí pareceme outra das trapalladas de Delmiro, Na que algunha rabea por entrar. Ti non tes que ir ao Campo Santo a arranxar as cousas po enterro? No, xa vai a la Santi. Entón que, Moncha, cambias de bando? Non é por facerlle un feo a don Horacio, pero eu xa dei a miña palabra. Na saúde e na enfermidade, na riqueza e na pobreza, no domicilio habitual e na segunda residencia. Lidia, cóbrame, anda. A ver, sí. Que pretende, Delmiro? Honrar a memoria dun veciño ilustre. Cunha homenaxe que ninguén lle pediu. O Concello ten os seus propios criterios. Amador quería unha cerimonia religiosa, é así. Padre, que a Amador se lle fose a cabeza no último lento non quere dicir que todos nos volvésemos tolos. Ese fose vostede. Ese fose o seu desexo o que non se cumpre. A verdade, non me vexo desexando unha concupiscencia póstuma co clero. Mire, don Horacio, vostede faga o seu funeral que eu farei a miña cerimonia. Moi ben. Ainda así temos un problema coa coral. Temos. En Loredo non hai voces suficientes para facer 2 coros. Así que pensei que poderíamos unirnos. É unha opción. Ah. Moi ben. Alégrame que pense así. Xa, pero se imos establecer unha colaboración, o primeiro é chegar a unhas condicións mínimas. Adiante, seguro que atopamos un punto de unión. A primeira condición, a coral resultante seguirá sendo laica, nada de cancións religiosas. E que quere que cante no funeral? Habaneras. Funeral. Funeral. Iso lévanos a outra condición. O Concello ten dereito a veto. Pero a vetar que? Actuacións, non imos cantar en calquera tugurio. No, perdón, a igrexa non é un tugurio. É a casa de Deus. Sobre iso habería moito que discutir. Mire, Delmiro, sabe de sobra que non podo aceptar esas condicións. E o caso é que necesitamos un coro para o funeral de Amador. Ese problema é seu. Ese problema é meu porque vostede nos roubou a idea. Don Horacio, ven ao meu despacho a ofenderme, a acusarme. E pretende que cheguemos a algún tipo de acordo. Non hai acordo. Non me digas. Ademais, a homenaxe está posta á mesma hora do funeral, pero non importa. Amañámonos o que hai. Este optimismo teu empeza a ser preocupante. Iria, están fartos de cantar esas cancións. Ti mesma dixeches, non pode sair tan mal.
Hola. Hola a todos. Don Horacio, a min colleranme no outro coro, pero prefiro cantar aquí. O señor terallo en conta, Elsa. Gracias. Terallo en conta a todos. Gracias. Veña, imos empezar dende o principio, 1, 2 e 3. Has venido a la orilla, no has buscado ni a sabios ni a ricos, tan solo quieres que yo te siga. Señor, me has mirado a los ojos, sonriendo, has dicho mi nombre. En la arena he dejado mi barca, junto a ti buscaré otro mar. Moi ben, quedou moi vistoso, sí, señor. Pero tedes que esquecer esta canción, non vale. Como que non vale? É perfecta. Pero é unha canción de misa, Moncha. E non aparece na lista que fixo Delmiro. E logo quen dirixe o coro? Delmiro ou ti? Mira, Moncha, non me veñas con historias a estas alturas, Se tes queixa, falo co alcalde. Facer un coro cos de aquí pro funeral xa non me parece tan boa idea. Fixen algunhas chamadas. E hai unha coral en Santiago que podería vir. Claro que sea un pouco cara. Os cartos dame igual. O que me doe é que o enterro de meu pai cause tantos problemas. Son imprevistos, Maite. Non, don Horacio. Iri intenta protexerme e non me conta nin a metade das cousas, pero por aquí pasou todo o mundo e xa oín todas as versións da historia. Sinto que isto se che faga aínda máis duro. Este funeral está dividindo os veciños e eu xa non sei se paga a pena ou... Maite. Escoita. Ainda podes cambiar de idea. Calquera decisión que tomes será boa. Pensa. Que queres facer ti? Xa non teño meu pai comigo e... non teño outra ocasión de facer o que el quería, así que... quero respetar o que pediu. Así será. Deixado a miña man. Padre, non pense que por abrirme a súa bodega vou cambiar de opinión sobre o coro. Delmiro, Amador está morto. E nos que temos? Un defunto. Temos unha incongruencia. Porque a morte debería unirnos na dor e aquí nos ten, divididos. Propoño fusionar a súa homenaxe co funeral católico. Moi rico este licor, padre, non deixe que se perda. Delmiro. Os dous sabemos que o enterro vai congregar a moita máis xente que a súa homenaxe. Eu non estou tan seguro. Un funeral como os de toda a vida. Vais encher a igrexa. A metade virá porque creen. A outra metade porque é o que hai que facer. Pois non la vou a don Horacio. Pero que non o ve. Ni sequera vai asistir Maite a súa homenaxe. A súa proposta só terá repercusión se a unimos ao funeral. Pero que clase de homenaxe laica se supón que imos facer nunha igrexa? O coro. O coro é mérito seu, todo o mundo sabe. E, por se non o saben ben, deixareino ben claro ao principio da cerimonia. Padre, non sexa condescendente comigo, Un pouco de clase. Mesmo poderían cantar unha canción non religiosa que significase algo para Amador. Coa misa rematada, claro. Esmolas, padre. Só me ofrece esmolas. A ver, onde está esa xenerosidade cristiá? Tamén é habitual que alguén próximo ao defunto diga unhas palabras no funeral. O que mellor coñecía Amador era vostede, Delmiro. Está me dicindo que podería dirixirme a xente. A unha igrexa chea.
No altar? Non, altar non. Pero o púlpito poderíamos compartilo. A morte dun veciño ten que unirnos na dor, en vez de separarnos. E aínda que a Igrexa... Aínda que a Igrexa sexa oportunista, que o é, este Concello está disposto a poñer a dose de cordura que a vila merece. Aí perdínme. Quero dicir, Lidia, que o coro, o noso coro, o primeiro coro, o coro laico cantará no funeral. Pero ademais diso... Entón xa podemos cantar cancións de misa. Sí, claro, claro que podemos cantar. Aleluia. E os do outro coro tamén podemos cantar. Elsa, que estou dicindo? Unión. Unión. Todos cantamos e todos despedimos a Amador. Pero ademais nesta homenaxe... Entón, a homenaxe do Concello... Está calado, Xindiño, non interrompas. Entón, a homenaxe do Concello, que? Vai unir ao funeral. Ai, así sí. E que imos cantar? Moncha, neste caso o repertorio non é o importante. O que importa é que neste barco todos remamos cara á mesma dirección. Que de un barco. A ver se lle deixades falar ao alcalde. Vaya, Josito, non merece tamén. Quero dicir que eu vou ser o encargado de lembrar a figura de Amador. Subirei ao púlpito, falarei na igrexa e o clero terá que poñer a orella. Iso está moi ben, Delmiro, pero a nós quen nos vai ensaiar, Josito ou Iria? Non fai falta nin preguntalo, Elsa. Sí, pero quen? A nós tanto nos ten, Xindiño. Mande quen mande, ti seguirás sendo a mellor voz do coro. Co meu permiso, se non che importa, Non. Co meu permiso, se non che importa a ti. Tú has venido a la orilla, no has buscado. Alcalde, isto vai ser un Cristo. Xa o sei, Josito, xa o sei. Pena de non ver a cara de Don Crisanto cando lle conten. Un mitin de Delmiro é na miña igrexa. Non, un mitin non, un panexírico. Se deixase de personalizar, vería que non é tan grave. Ese salvaxe non pode falar aquí. Pero como te atreves a facerme isto? Descúlpeme por pensar antes no defunto que en vostede, home... Ai... Don Crisanto, quería asumir a situación dunha vez. Non, non quero. Amador non pode enterrarse no noso camposanto. É un ateo. Deus bendito, Deus bendito. Escoite, mira, ata o mesmo San Paulo perseguiu, torturou e asasinou a dúcias de cristianas antes de recibir a chamada de Deus. Parvadas. Pero entón que é o que suxire vostede? Que collamos o corpo de Amador e que o tiremos ao mar? Pois mira, iso ou levalo ao cemiterio civil. En Lourdes non temos. Pois enterralo noutro sitio. Mire, está ben. Buscarei outro cura para axudar no funeral. Non pasa nada. Esta vez non gañas ti, oíches. Esta vez non. Intolerable, monseñor, intolerable. Estás definindo a túa actitude, Crisanto. Pero, monseñor, o defunto era un apóstata, un Caín, como a quen di un xudeu. Se non entendín mal, era unha alma perdida que ao final retornou ao camiño verdadeiro. Non se deixe enganar, Seguro que morreu co puño en alto. Vaille ser difícil pechar a caixa. Non sesas necio, Crisanto. Pero, monseñor, ese home non merece a nosa consideración. E ti que sabes que é o que merece? Xa esqueciches que só Deus ten a potestade para condenar ou dar o seu perdón? Lembra, Crisanto, non xulguedes e non vos xulgarán. Pois, coa venia, monseñor, vostede tamén me está xulgando a min. Xa está ben. Se o defunto se arrepentiu, ti non tes nada que dicir. Se Horacio decide enterralo, ti non tes nada que obxetar. E como sigas amolando, mesmo che vou prohibir que asudes na misa dos domingos, está claro? Crisanto, está claro? Sí, monseñor. Moi claro. Bos días. Gracias. Hoxe vai ser un día duro para Maite.
Un dos máis duros da súa vida. Pero polo menos o do funeral xa está mañado. O único que lamento é que don Crisanto non entrase en razón. Ao final veñen 2 sacerdotes de fora. Hola, boas. Hola. Hola, Amelia. Hola. Don Horacio, perdoe que o moleste, pero miñato necesita as chaves do cemiterio. E as súas onde están? Di que non nas atopa. Tamén tiña que ser hoxe. Pois déalle as que hai na igrexa. Precisamente por iso viña. Vostede non as colleu? Non. Porque no seu sitio non están. Que raro. Entón, onde están? A ver, alguén me quere explicar como desapareceron todas as chaves do cemiterio? Non sei, pero se quere podo cantarlle unha canción das que estamos ensaiando pro funeral. Miñato, por favor, tiro encargado do recinto tamén desas chaves. Un pouco de seriedade. Eu non as perdín, faltaron elas. E todo o mundo sabe que teño as chaves no taller. E as que había na igrexa? Eu non sequer sabía que eran do cemiterio. Ninguén me dixera nada. E vostede, polo visto, tamén cardaba outro xogo na súa casa. Eu? Non sei. É posible. Xa sabes que a miña cabeciña non rexe nada ben. Eu fun alá a axudarlle a buscar, don Horacio. E remexemos Roma con Santiago e nada. Ben, en calquera caso non é máis que un pequeno trenco. Nada que nos impida celebrar esta tarde o enterro de Amador. Iso sí, algún día destes haberá que comunicarlle ao obispo que andan tras nos rouba chaves na parroquia, non lle parece, don Crisanto? Fai o que che pete. Listo. Delmiro, reláxese. Non lle vai caer a igrexa encima. Quen sabe? Os camiños dos fanáticos son inescrutables, padre. Mire, xa que saca o tema, vostede falará ao final. Pode dicir o que queira sobre Amador. Sí, claro, padre. Iso sí, creo que quede claro que pode referirse á súa persoa, eso a súa persoa, coa delicadeza que requiere un momento como este. Don Horacio, por que me toma? Insisto, non vou aceptar consignas políticas, nin manifestos ideolóxicos, nin ataques á religión, por suposto. Entendido? Entendido. Todo iso da política e a ideoloxía espero que vaya tamén polo seu sermón. Delmiro, respetemos a dor da familia. E don Crisanto onde anda? Encerrouse para chorar en privado. Xa están todos esperando, don Horacio. Cecilia, que tes? Que me dá pena, Maite. Veña. Ben. Estamos listos. Estamos. Pois adiante. Tú eres el camino, tú eres la esperanza, hermano de los pobres. Do Fillo e do Espírito Santo. Santas e amables mans. Partiu, deulle aos seus discípulos mentres dicía: tomade e comede todos del, pois este é o meu corpo que se vai entregar por vos. Podedes ir en paz. E agora, antes de marchar cara ao cemiterio, Delmiro, en representación de todos os amigos de Amador, vai pronunciar unhas palabras para honrar a súa memoria. Delmiro, suba. Hola a todos. Grazas por asistir
a esta homenaxe. Funeral. O que sexa. Amador era, ante todo, un ser humano que amaba os seus semellantes. Eu sempre lle dicía, Amador, que ben se puxeron o nome. Amador quería as persoas, cría nas persoas, pelexou polas persoas e defendeunas toda a súa vida. Que rápido se nos fixo o camiño ao teu lado, meu amigo. Que pronto te nos fuches. Que ben fala cando quere. Non o volvo a mandar co can. Amador era o claro exemplo de que o único Deus que necesitamos é o Deus que cada un de nós leva dentro. Pero claro, todos os seres humanos tropezamos nalgún momento e a debilidade de Amador foi esta, que ao final do camiño deixouse agarrar polos longos tentáculos dunha farsa que nos vende a salvación a cambio de medo. Medo ao limbo, medo ao inferno, medo ao sufrimento, polos séculos dos séculos. Pero non te preocupes, amigo, non te preocupes, ti fuches un home libre e así seguirás o noso recordo. Para xa coa campanilla, para! Grazas, Elmiro. Grazas. Esquece o que che dixen do can. Ainda non. Un fermoso discurso, grazas. E agora a nosa coral vai interpretar unha peza para despedir ao noso amigo Amador. Grazas. Adiante. Non lle dixo ao alcalde que podíamos pechar cunha canción nun religioso? Tiña que ser un himno marxista. Cando outros cantan o himno da lexión non lles parece tan mal. Pero mire, iso foi unha falta de respeto. Tamén foi unha falta de respeto interromper un discurso. Mira, non me recorde, ande, faga o favor. E a partir de agora será Iria que dirixa o coro, estamos? Ai, xío, alcalde. Cala, Josito. Don Horacio, mire que eu esa canción non a cantei, Contigo xa falarei na casa. Con tanta fusión e tanto enterro laico, nos pensamos que as cancións estaban aprobadas por vostede. Pois se lle quitan la letra, a música é ben bonita. Mesmo parece de funeral. Elsa, veña, imos deixar o tema que o enterro ainda non rematou. Pero ali que pasa agora? Do Crisanto, faga o favor, por amor de Deus, quite o coche do medio. Non quede pola porta de atrás. Non hai máis porta que esta. Pois mala sorte. Abra. Dígolle que abra. Josito, que veña Sabino xa. Xa. Sabino! Sabino, tío alcalde que veñas correndo ao cemiterio. Correndo? Sí, é unha emerxencia, veña. Hai uns cados que nos vixía. É que non vai roubar se estamos todos solo. Veña, va, tira. Onde está este? Veña, apura. Josito, que é pra hoxe? Que eres? Veña Sabino.
Crisanto, veña, vaise do coche. Non. Mirade para don Crisanto, parece un matón de discoteca. Pode quedar aí. Poñas como te poñas o non vou. Está toda a vila agardando. E a mí que? Podemos cantar lle abre la muralla a ver se apartan. Sí, eu fago de Víctor Manuel e ti dá na vela. Cindiño, non fagas bromas que estamos nun enterro. E ti, non mo quentes, A pensar que non pasaría nada disto. Se soubeses perder as cartas, alcalde. Nos crisantemos. Logo te pregunta por que non te estraza, eh? Desta vez don Crisanto perdeu a cabeza de todo, de todo, de todo. Como San Pedro faga igual a ver quen entra no reino dos deus. A ver que di Sabino. Xa está. Entón que? Vai quitar o coche? Non, xa está posta a multa. Ai... Pinlla máis alta que me permite o Que regulamento. multa nin que multa, hombre, non vas levar preso. Por aparcar mal. Aquí o que hai que facer é quitar o coche, como sexa. Pois a min, haberá que besar o guindastre. Pois aquí non hai. Como non veña de outro concello, é a ver cando chega. E a min darame tempo de lles ir botar de comer ás ovellas. Tranquila, Mike. Alcalde. Miñato, Sindo, Josito, Sabino, ti tamén, todos comigo, veña. Sindo, que ides facer que ti non podes cargar presos? Deixas a eles. Sindo, que? Lidia, isto hai que facelo. Todos alrededor do coche, veña. Veña. Que facedes? Deixad o coche en paz. Deixadeo. A policía. Sabino, levaos daqui. Don Crisanto, último aviso. Vais sacar o coche daqui, sí ou non? Así te queimes con auga bendita. ¡Satanás! Pois ala, a de 3. Delmiro, espera. Que do lado de Sindiño axudo eu. Pois veña, a de 3, movemos o coche, Aí vai, A ver, para o inferno. ¡Quieto! ¡Outra! ¡Deixad o coche! Xa pasamos por aquí. O inferno vedes de ir. Númenos, traidores, falsos. Que a primeira, Lidia. Jesucristo dixo: Eu son a resurrección e a vida. O que cree en min, aínda que morra, vivirá. O que vive e cree en min Moi ben, lle non senta morrerá roito. para sempre. Parece que baixou un pouco, non? Eu vexo máis fina de cara. Pidámoslle a Deus Guapa. que esta É a pena sepultura sexa que nos dá un aquel máis descanso, misterioso. Salvador. Que? É o que di Lidia. E para nós a esperanza de compartir un día con él a resurrección do noso Señor. Dalle, Señor, o descanso eterno. Descansa en paz. Probablemente Santo Antonio de Louredo sexa un dos poucos lugares con capacidade para converter un enterro nunha odisea. A estas alturas non podo dicir que me sorprenda. E a fin de contas, Amador, o meu primeiro defunto oficial, morreu igual que vivira, sen deixar indiferente a ninguén. Xe de dar unha brisa, xa verás. Home, alcalde. Alcalde, que tal? Ti xoga, payaso, xoga. Desde o seu cadaleito deulle un empurrón ao grupo, mobilizou conciencias e unha vez máis demostrou que todo o mundo merece polo menos o beneficio da dúbida.